Estamos vendo estes días como en Castela e León teñen algunhas zonas con situacións moi complicadas. Recorda ademais que é comunidade limítrofe, por tanto, interésanos non só por iso, ¿no? Pero por iso tamén a maior eficacia na extinción dos lumes que poidan ter, especialmente aqueles que estén máis cerca da nosa comunidade autónoma, pero en xeral, lóxicamente, si lles podemos axudar a disposición, igual que eles estiveron outros momentos, e hoxe o responsable de extinción de incendios en Castela e León, efectivamente, dirixiuse á Xunta de Galicia pedindo que, na medida do posible, aportáramos medios e, na medida do posible, así o faremos. Afortunadamente, nestes momentos, pero non podemos baixar a guardia en ningún caso, estamos en plena temporada de alto risco, pero é certo que nestes momentos podemos derivar algúns medios para que axuden os nosos compañeiros en Castela e León, e así o faremos. Esa petición tivo lugar esta mañán e sempre garantindo a plena operatividade en Galicia, é lógico, como farían eles ademais, e como hai que facer, derivaremos medios hacia Castela e León para axudar en estes momentos especialmente complicados para eles.